Bueno, hola, moi boa tarde. Teño orde de non saírme de plano, así que non me movo de aquí. É unha honra para min, perdón, é unha honra para min introducir a esta mesa. Normalmente as mesas non son introducidas, neste caso, como son todas persoas de fora do Consello, se o facemos. Xa os coñecedes a todos, seguramente, así que non sei moi ben que vou a decir. A Sergio del Pont, que é o que vai a moderar e conducir a mesa. Ele é xornalista deportivo, está na CRTVG desde os comezos xa, desde o 85, xa van a lo moitos anos. Narrador, comentarista de fútbol, foi, agora está máis en básquet, director de... Un pouco de todo. Se non o recoñecíades, agora escoitar a voz, seguramente sí. Se non pedimos que berre canastra, e seguramente o triplo. Entón, así solucionámolo todo. Temos a Borja Golán, non está en Chicago xa, como tiñamos no vídeo, está aquí para falar con ele. El colleulle a gusto eso de ser invicto, creo que invicto desde o 2002, con unha cousa así como tremenda. Temos a Ezequiel Mosquera, que tamén lle colleu o gusto o podio, ainda que empezou tarde, con 18 anos, ¿no? Pero unha vez que empezou, colleulle a gusto, e desde o 2007 estivo durante varios anos entre os 5 primeiros clasificados na Volta a España. Mercé Barrientos, que é muller e é deportista, e creo que só por eso xa tería que estar aquí para falar tamén do ámbito de muller e deporte, que sería extraordinario. É taekwondista, árbitra, e está na directiva de Mulleres Deportistas Galegas. E finalmente, que polo que creo que me toca estar aquí, que por Sergio Álvarez, porque temos unha relación xiareira deportista, pero tamén lectora-autora. E iso comprenderedes que nunhas xornadas de lingua e deporte é algo importante. Leo Gato de Catoira, escribiu Anxos que aprendeu a saltar tan alto porque decía que non era demasiado alto para chegar ao traveseiro arriba, aprendeu a saltar máis alto aínda, e aquí está. Sabemos perfectamente como lle dan as pernas, como lle dan os brazos. Vamos a ver como lle dan a lingua hoxe, vale? Bueno, gracias a Rosa. A mí, si me permitides, antes de empezar este coloquio, porque quero que sexa un coloquio esta reunión en pro da lingua e do deporte, quería facer unha pequena homenaxe a un compañeiro lingüista, un compañeiro meu da Televisión de Galicia, que por desgracia xa non está entre nós, non? Chamábase Salvador Pérez Freud, nos coñecíamoslo por Salva, e Salva, entre outras cousas, decía: a lingua é o sistema de comunicación entre os membros dunha comunidade e tamén a representación simbólica da propia cultura, mesmo da maneira de ser dos seus usuarios. Todo avance que se dea na caracterización do seu emprego dependerá da implicación de todos. E eu digo, como sabemos, o deporte é unha gran terapia para curar males. A nosa lingua, para min, está mala. De aí a importancia de que o noso deporte e os nosos deportistas falen galego. Bueno, pois, feito este recordo a Salva, pois se hai algún lingüista aquí ou se alguén está interesado, mira, cousas que facía lá Salva, pois era isto: dirección de deporte, servicios lingüísticos, notas lingüísticas, e aquí hai, vamos, eu teño destos na casa varios, non? E foi un traballo tremendo, discutíamos moito sobre as pronuncias, o nome de xogadores, etc. É dicir, era unha lea bastante importante, pero o traballo foi magnífico, e creo que nadie o recoñeceu. Bueno, pois, imos o que imos, e eu decía que, bueno, vamos facer unha serie de preguntas aos nosos invitados, e logo, se estades de acordo e queredes, eu o que pretendo é que isto sexa interactivo, non? Que preguntedes aos invitados, poderlle preguntar polo que queirades. A Sergio non lle preguntedes polo deportivo, eso sí, a única condición que hai no tema, non? Entonces, a reflexión que facemos é si fala galego o noso deporte, non? E entonces vamos a empezar por Mercé, que xa fixo un
pequeno currículum dela Rosa, o esto dos currículos vamos a ter cuidados, vamos a decir moitas cousas, vai a ser que depois haxa problemas. Parte dos seus méritos deportivos, creo que é profesora de ensino secundario. Eu a miña pregunta, a primeira pregunta é sobre a vosa contorna de nenas e de nenos, se vos criastes nun ambiente galego parlante ou nun ambiente en castelán. Bueno, eu son de Muxía, así que a pregunta ten unha resposta moi sinxela. Non había case ninguén que falara castelán, salvo alguna cosa, pero sí que cando eu empezo a facer deporte, de casualidade case, porque a 20 kilómetros da miña casa pois abriron o primeiro gimnasio que eu coñecí nunca e entón era dunha cousa rara que se chamaba taekwondo e os meus pais decían que eu era moi guerreira e que entón que había que levarme ali. E entón, cando empezo a traballar no taekwondo e empezo a entrar na selección galega e tal, nunca na vida, ata que fun presidenta da federación, nunca na selección galega de taekwondo se falou galego. Ninguén. Nunca. Entón, para min o galego no deporte non existía. Falábamos coreano perfectamente, por certo. Incluso eu sei escribir e ler en coreano, aínda que non saiba o que digo, pero sei ler e escribir. Pero galego, na selección galega de taekwondo, daquela quere dicir ata o ano 2002, nunca na vida se falou. Eso é a miña experiencia, polo menos. Sergio, tedes a sensación, ti que eres de Catoira, eu son de Quiroga, de que falar galego era un pouco de paletos? Sí, eu creo que sí, non creo que ese non sei un dos problemas ou un dos inconvenientes que parece que cando estás falando galego no ámbito do deporte, pois parece que eres menos, non? Só polo feito de falar galego, entón creo que nos estamos equivocando, creo que é un erro o non darlle valor a nosa lingua, creo que hai que fomentala máis, nós que somos vistos por moita xente, por moitos nenos, e que somos exemplo de moitos nenos por todo o que movemos, creo que temos que poñer máis da nosa parte para darlle esa importancia que para min é o galego que eu falei dende, como decía antes Mercedes, dende que eu era neno, porque en Catoira sí que non se falaba outra cousa tampouco, e para min o estar no deporte, poder defender a miña lingua e que moitos se sintan representados, pois para min é un orgullo, non? Logo afondaremos no tema sobre todo das rodas de prensa, non? Borja, ti de Ames, a túa contorna de neno, o teu ambiente era en galego ou en castelán? Escoitas, así igual. Sí, un pouco, falas un pouco alto. Vale. Non, pois, eu, na miña casa, por exemplo, miña nai naceu en País Vasco, viviu en País Vasco hasta os 20 anos, entonces por iso, pois, na miña casa sempre se falou un poquinho castelán tamén, entonces eu creo que se na familia falas máis castelán, pois despois costa máis, non? Despois, por exemplo, cando empecé o instituto, con 13-14 anos, en Bertamiráns, cambiei por completo, porque a maioría dos compañeiros falaban en galego, eu empecé a falar máis en galego, e a partir de aí, pois eu creo que por respeto ás persoas que falan contigo, se non comprenden o castelán, pois falan castelán, e se me empezan a falar en galego ou vexo que esa persona é galego falante, pois decidome polo galego. Entonces, no meu deporte, pois, cando era pequeno, xa ni me lembro, a verdade, o que falaba, pero, bueno, eu creo que é un pouquiño de todo. Quizáis polo que che digo, pola situación familiar, dedicábame un pouquiño máis a falar o castelán, pero creo que é importante non ter as dúas e poder empregalas non segundo ámbito. Eso está claro que agora, pois sempre que che fa unha entrevista nun medio local ou regional ou autonómico, sempre falo en galego, si, está claro, si non me falan en galego, e se é fora, pois, xa che digo, por respeto á xente que non fala o galego, pois emprego o castelán tamén. Bueno, Borja, aparte de ser o número 1 en squash, é xornalista tamén. Ezequiel, tú de Teo, que te vou a contar? Eu criei-me nunha familia que falaba galego, pero galego non coa GA de Oseseo de Muxía, pero
pero o galego que chamamos nos do monte, non? O galego de... quizá, pois, eso é das cousas que agora, co paso do tempo, me sinto orgulloso. Si ben é certo que hai unha franxa de idade aí que bueno, a época que empezas no instituto, que ves no Instituto de Santiago, a xente fala castelán, as chavalas que che gustan falan castelán, un pouco todo complicado. De feito, teño unha anécdota que foi un momento de impasse, que, pois, ese rollo de que, bueno, pois, estaba fora, eu teño un irmão que é un ano máis vello que min, fóramos a un campamento de verán os dous. Era un campamento de verán que prácticamente os rapaces que había ali da nosa idade todos falaban castelán, e nós éramos os únicos que falábamos galego, porque éramos da aldea, falábamos galego, e falando galego, chegou un momento que un pouco a vergoña esa de non falar o castelán, pois falábamos galego solo entre nós, non? Pero, claro, nós éramos un pouco raros porque se falaba o castelán con todos, pero entre nós falábamos o galego, bueno, aí había unha rapaza que me gustaba que un día me lembro como se fora ahora mismo, non? Estaba nunha ventana, os rapaces dormíamos en tendas de campaña, as rapazas dormían arriba nun primeiro andar, e a rapaza empezou a chamar por nós, chamaba por mí e máis por meu hermano, nos dábamos conta, estábamos ali polo cabo, chamaba polos nós, e chamaba, ninguén entendía, e dixo, vosotros, los paletos. E sentoume tan mal, que eu dixo, evidentemente a chavala deixoume de gustar, e a partir de aí, o sea, si hasta daquela eu falaba galego e tal, a partir de aí, galego en Galicia sempre. Que non me entendo, evidentemente, o que di Borja, non? Que hai ámbitos, sobre todo profesionais, no ámbito deportivo, que tens que un pouco estar e saber comunicarte con todo o mundo educadamente, pero bueno, galego como orgullo. Bueno, Fran, esta pregunta vamos a tratar un pouco o que acabas de decir xa na etapa profesional. Tú conviviches en varios equipos ciclistas, sobre todo no que foi o karting e logo o Xacobeo. Logo, se queres, falamos da que orixinou a túa retirada por ser galego e non ser madrileño. Me imagino que todos xa sabedes o que pasou. E tú, na relación do equipo, daquela, bueno, estaba Álvaro Pino, que era o director, que, bueno, galego parlante, estaba Blanco, creo, e tamén de padrón galego parlante, pero a relación entre os ciclistas, entre os compañeiros do equipo, tú intentabas aí levar a túa orela a falar en galego e convencer a alguén a meterte palabras polo medio? Sí, a ver, a expresión sempre en galego. É certo que non éramos só galegos, había algún madrileño, algún vasco, algún ruso. Entón, pois, había un pouco que... Tamén é certo que co tempo eles iban aprendendo o galego, non? Porque nos escoitaban a nós. E, bueno, un pouco tamén por educación, en determinados momentos, pois, falabas o castelán, pero, bueno, entre nós, si ben é certo que había algún galego que falaba castelán, entre nós, pois, no autobús, no tal, en carreira, falábase galego, non? É un pouco que non había ningún tipo de... En ese equipo non había ningún tipo de dúbida ao respecto. Si era momentos puntuais que se falaba o castelán, porque nunha reunión de equipo, pois, se hai xente que non entende o galego e tes que dar unha táctica, pois, evidentemente, Pino tiña que decirlo en castelán, pero o idioma oficial era o galego. Sergio, imos ao mundo do fútbol, que é o deporte, xunto co ciclismo, que estamos aquí, o deporte máis mediático, e hai algo... Eu digo por experiencia propia, non? Eu empecé, como decía Rosa, no 85 na televisión, e eu nos primeiros anos, sobre todo, viaxaba moitísimo, non? Entón, coincidía moito con xente de TV3, con cataláns, con xente do DTV, do País Vasco e tal. E o primeiro que me sorpresa, non? Por decirlo de algún xeito, era o tema das rodas de prensa. O apartado, a roda de prensa. Pois en inglés, en francés, no que fose, en castelán, pero o apartado do idioma do país, é dicir, o de Cataluña ou do País Vasco. Aquí iso non sucede. No, creo que non sucede.
vamos, no fútbol seguro que non sucede. Digo, no fútbol, no baloncesto, no deporte, Eu digo cho porque incluso medios galegos eu saben que vou a roda de prensa, vou a falar galego porque sei que me entenden, a non ser que haxa un medio nacional e me pida que conteste en castelán, pois contesto. É curioso, porque unha vez fanme dúas preguntas en castelán, contestos en castelán, e despois nos deportes da galega, que onde estás ti, sacan unha desas preguntas que contesto en castelán. O sea, é un tema un pouco raro. Sí, é verídico. No. Mira, eu tive unha responsabilidade que sabe Marta, pero desde hai 10 anos teño moi pouco que pintar aí. Bueno, despois respecto a eso, incluso esos medios de Galicia, todos, non, os que están ali na roda de prensa, pois eu contesto en galego, eles pois sin preguntándome en castelán, non? Entón creo que, bueno, é algo que deberíamos pois intentar corrixir e tamén respecto pois que despois ao día seguinte cando, por exemplo, saen as miñas respostas, a miña entrevista, a miña roda de prensa en non todos os xornais, pero si en algún tipo de xornal, pois sí que veñen traducidas ao castelán, non? Entón, eso sí que molesta un pouco, porque a verdade é que non lle vexo ningún tipo de sentido, e como falaba con Mercé antes, creo que ainda teñen o doble de traballo, porque teñen que traducilo, e as traduccións, pois, a veces non son de todo correctas como ti te expresas no teu idioma en galego. Entón, bueno, creo que por esa parte tamén hai que facer un esforzo para intentar, pois, como dicías ti, pois, está ben que se hai medios nacionais, pois, contestar en castelán para que entendan, pero facer o apartado tamén de facer as preguntas e facer o teu momento no idioma do teu país que é o galego. Apunto esta, Sergio. Depois falamos o tema da relación dos medios cos equipos e cos deportistas, ¿no? Que a mí me parece super interesante este tema. Falaba onte con Mercé por teléfono, que os que estamos aquí a la non a coñecía, os tres bandarreas estes tíos coñezo desde hai moitos anos, e me decías o tema das páxinas web, das federacións. Tu fuches presidente da Federación de Taekwondo e sorpréndete que ninguna está en galego. Non. Ou algunha. Vamos a ver, a min cando me chaman, eu soy unha chica fácil, teño que reconocerlo. Entón, cando me chaman para falar de algo, é raro que diga que non. Pero despois, claro, vexome no compromiso de ter que falar de cousas das que o mellor non fixen unha reflexión. Tampouco é o caso. Pero eu tendo a intentar aportar datos, é dicir, a intentar aportar realidades que ás veces non pensamos nelas ou que pensamos que son dun xeito e son doutro. Por exemplo, eu que estou na Asociación de Mulleres Deportistas Galegas sei que hai estudios que demostraron que a percepción que ten a poboación en xeral é que no ámbito do deporte non existen diferencias na práctica entre homes e mulleres, que máis ou menos a práctica é a mesma. E nós demostramos que a práctica ten un diferencial actual en porcentaxe exactamente igual que hai 30 anos. É dicir, que hai a mesma porcentaxe de homes e a mesma porcentaxe de mulleres federados que hai 30 anos. Hai máis xente federada, hai máis xente facendo deporte, pero os diferenciais son os mesmos. Pois a xente cree que non. En relación co galego no deporte, a verdade é que a miña percepción inicial como deportista de base era que era un ámbito onde o galego non estaba extendido. O mellor polo deporte que facía eu, o mellor porque as federacións deportivas son entidades que, como sabedes, de onde vimos, non? E vimos pois dunha estrutura de Estado fascista que utilizaba, como todos os fascismos, o deporte como movilización do patriotismo, exaltación da xerarquía, da disciplina e todo isto, non? Entón, os cadros das federacións realmente pertenecían ao exército e iso é algo que vai mudando pouco a pouco. Bueno, eu, como quería dicir a verdade, o que fixen foi entrar nunha fonte ben documentada, que é a Secretaría Xeral para o Deporte, e localizar unha por unha as webs das federacións galegas e tratar de analizar en que idioma ou idiomas estaban. Entón, despois de analizalas detidamente, de 59 federacións galegas, 20 teñen a súa páxina web en galego. 2 teñena en galego e castelán, esos teñen máis pasta, polo que se ve. Unha tena en galego, castelán e inglés, que me sorprendeu bastante. E do resto, metade. Que quere decir? Que outras 20 están en español únicamente
E outras 20 que me chamou moito a atención non consta a páxina web ou non é accesible, é dicir, ti pinchas no enlace e non consigues vela. Que me chama moito a atención, porque nesta época na que o que non está en internet non existe, que de 60 federacións galegas, 20 non teñan ou non poidas acceder ás súas webs, desde a canle máis oficial chamame a atención. Pero, bueno, como resumen, que hai 20 federacións galegas que usan o galego na súa comunicación máis ou menos e logo, pois, o resto, 20 seguro que non, e outras tantas non saben o contesta. Esa é a realidade oficial, analizada así en máis ou menos. Borja, tú... Teño que decir, deixasme facer unha cousa, porque é que teño necesidade de decilo. Isto que decía aquí o meu compañeiro sobre que che traducen, nós desde a Federación Galega, desde que eu cheguei, absolutamente todas as comunicacións e notas de prensa se fan en galego, pero raras veces ou case nunca, isto habería que analizalo. Os medios de comunicación as publican en galego, pasan o traballo de metelas por un traductor automático, entendo eu. E a nos pasounos unha vez que eu lía unha noticia e decía, en el campeonato gallego de taekwondo se probaron los bolsillos electrónicos. E eu, claro, eu lía, e venga con los bolsillos electrónicos, porque es el modelo de bolsillos electrónicos. E eu decía, o xornalista volveuse tolo, porque que está dicindo? Claro, que estaba dicindo? Nos enviáramos unha nota de prensa que poñía os petos electrónicos, os protectores de tronco que chamamos peto. Ergo, traducción, peto bolsillo, levábamos bolsillos electrónicos, ¿no? O sea, delirante. Mira, un xogador que xogou no Real Madrid e que tamén xogou aquí no Rodeiro, que se chamaba Masei, entonces é macedonio, ¿no? Entonces, cando sacaron a nota de prensa, puxeron Masei nacido nunha ensenada de froitas. Borja, tú, tú estás nun deporte individual, ¿no? No tema do squash. A túa relación, é dicir, dentro dun grupo prácticamente pois non existe. É dicir, ti adestras prácticamente tú só, con os amigos Carlitos Cornes, vas facendo de aí. Entonces, tudo, por exemplo, que tes o teu centro de traballo aquí en Santiago, no Villadoiro, que aí se move moitos chavales, moitos rapaces, iniciando os squash. Tú que crees que se podía facer para que os chavales, aparte de facer squash, o fixeran en galego? Home, eu creo que... Crees que había, con os monitores, había que concienciar aos monitores, aos formadores, nese sentido? Eu creo que o principal, non, se hai un monitor que está con 50 nenos a semana, está claro que nesa media hora ou hora que este nese día ou un par de días a semana, pois sería moi factible, non? Que se poidese falar galego. Iso xa depende da persoa que o faga. Igual hai algún que fala galego e outro que non o fala, pero non creo que sexa porque pense en fomentar o galego ou pense en fomentar o castelán. Será porque é no idioma no que se desenvolve e non, a veces as cousas hai que, bueno, teñen que vir, hai nas que traballar, non? E hai nas que planificar. Está claro que os monitores, pois, bueno, farán no idioma que se sintan máis a gusto e despois, pois, xa che digo, os nenos tamén nas súas casas, pois, teñen un idioma, non? Eu, bueno, creo que hai un pouquiño de todo. Hai, pois, mellor nenos que veñen de Santiago, máis da cidade, pois, igual falan un pouco máis de castelán, e os nenos que veñen máis de preto do Milladoiro, pois falan máis galego. Entón, é un pouquiño que eu creo pasaba tamén cando eu era cativo, non? Que había un pouco das dúas cousas. Eu, pois, no meu deporte, como me movo, a maioría dos torneos son fora de España, pois, ali podría falar galego, pero é castelán, pero, bueno, non me entendería nin nunha nin noutra, non? A maioría das veces. Ahora, por exemplo, estuve en Macao xogando, e mira, pois sí que me resultou interesante, non? O do galego, porque ao final sigue é unha colonia portuguesa, non fala nadie portugués, porque falan todo chino, pero está todo en portugués todavía. Entonces, pois, sí que te das conta que o teu idioma, pois, ademais de que é teu, como decimos aquí, e gustache que siga a crecer, pois tamén é moi válido e efectivo para que che pode sacar para máis dun apuro.
Bueno, que estamos con deportistas de élite, sobre todo con o tema do fútbol. Eu facendo un pouco de memoria, cando foi perdona, Sergio, o mundo do Superdeport, na tele, se queredes, falamos tamén da tele, non? Os que de verdad falamos en galego, sentimos o tema do galego como algo propio. Nós sempre dicíamos, porque esta era unha guerra, que logo o que se refería a Sergio tamén non podemos falar, de que cando, por exemplo, Arsenio, que fala un galego así de arteixo a súa maneira, que as rodas de prensa de en galego de Arsenio, e que había, daquelas, tiña moito seguimento, había incluso medios nacionais, chegábamos á conclusión de que era máis importante esa roda de prensa de Arsenio en galego que toda a política lingüística da Xunta. Non sei se deso estás de acordo, ou cando saes tú a roda de prensa, ou cando sae Rubén, o portero do Depor, ou cando sae Roberto do Lugo, ou Joel, é dicir, temos a sorte de que en Galicia os porteiros de alto nivel son todos galegos e todos falan en galego. Incluso Diego López, cando está aquí na Barcelona non fala, pero cando está aquí en Lugo sí o fala. Sí, penso que sí. Penso que ao final, cando, como decías antes, cando é un deporte que ten tanta repercusión en todos os ámbitos, pois creo que calquer cousa que poida sair en medio nacional que fales no teu idioma, pois evidentemente vai ter moita máis repercusión que o mellor outra calquera cousa que intentas pois meter máis con calzador, que non que sexa algo así que fala unha persoa coñecida e que ao final pois sintes curiosidade e ese idioma tamén o escoitas, non, por detrás, ainda que non o queiras escoitar, pois sabes que existe ese idioma que ao final é importante, non? A ti, cando sei algún compañeiro teu en roda de prensa, reventache o oído, é dicir, pégache así con ese acento, digo, compañeiro teu profesional, non? Xa non estou referindo ao Celta, é dicir, estou referindo ao Celta, ao Depor, ao Lugo, a quen sexa. Sí. É dicir, que... A min personalmente non me gusta, non te vou enganar. Aquí eu son galego falante, como dicía antes, e escoitar a compañeiros pois daqui, da terra, escoitalos falar en castelán sabendo que falan galego e que entenden galego, pois a verdade é que non me gusta, non? Pero ao final é o que digo sempre, cada un pois escolle o que quere e tampouco podes obrigar, pero sí que evidentemente a mí pois encantaríame que todos os galegos falantes pois que saíran na roda de prensas e nas entrevistas pois falando galego. Evidentemente pois cando non sai un compañeiro que sexa do meu equipo ou do outro equipo do galego que non fala galego, pois a verdade é que non me gusta, máis... Soiche a cabeza. Sí. Ademais, bueno, este ano igual non tanto, pero a tempada pasada, pois, tiñamos 4 cataláns, 4 ou 5. Sí. E dábame envexa moitas veces porque entre eles sempre escoitaba falar catalán. Sempre entre eles falaban catalán. E dicía, creo que é algo cultural que temos que coller aquí e enraizalo ben para que algún día nos pase a nós e falar máis galego, vivilo máis e estar máis con el, non porque é un pensamento que teño, porque parece que falas galego vai a ser menos que o que fala castelán. Para min eso é un pensamento que hai que borrar, pero xa e darlle a importancia que ten o galego, porque para min é fundamental para que esta terra, este país siga crecendo. Unha pregunta con relación a ese tema. Cando tú te xuntas cos compañeros galegos do Celta, falades en galego, e algún catalán que vos escoita os di que sigades falando en galego porque eles queren aprender galego? Sí. De feito, sempre que falo en galego, incluso a un compañeiro, pois sempre como intenta imitar as miñas palabras, non? Que hai algunhas palabras que son parecidas ou similares ao catalán e non para nada, non se importa, escoitan e entenden, e se non entenden, pois preguntan, non teñen ningún tipo de problema. O sea,
Eso é un respeto, pero total. O sea, se falamos en galego, eles están escoitando a conversación polo que sexa, o sea, entenden, e se non entenden, pois pregúntache o que significa e non hai ningún tipo de problema. É dicir, que tú chegas á conclusión de que o que ven de fora, como eu sigo a Cataluña, o País Vasco máis complicado. Si vou a Cataluña, si quero aprender catalán, aprendo sin ningún problema. O que ven de Cataluña aquí, si quero aprender galego, aprende sin ningún problema. Sí, eu penso que sí, non? Penso que non hai ningún problema, mas sendo idiomas tan parecidos, non? Que ao final eu tamén escoito falar deles e se estou nunha conversación, eu xa lle dicía, eu xa sei catalán, xa vos escoito, porque ademais convivía moito con eles, xa lle dicía que eu, o sea, podes falar en catalán, que eu non me dices a esconder nada, eu sei o que decides. E creo que se vas a un sitio onde teñen un idioma propio, pois o mínimo sería pois intentar pois aprender e saber ese idioma, non se vas a estar vivindo aí. Bueno, vamos 35 minutos de charleta. Entón, o que eu vos dicía antes, hai moitísima xente, eu quería que participases nesta mesa, que fagades as preguntas que queirades e a quen queirades. Entón, a ver quen rompe o... Quen foi a primeira pregunta? Eu teño tres preguntas breves para todos. Bueno, a primeira é para Ezequiel. Por que os deportistas de alto nivel en ciclismo explotan a partir dos 32 anos, cando no fútbol é a idade casi do declive? Para todos teño a de cales son as vosas comidas prohibidas ou que tedes que evitar para estar en alto rendemento. Para Borja, xa que vin o documental no que falaba das súas notas de prensa sobre si mesmo para poderse vender, quería ver se era capaz de falar dos demais da mesa, compañeiros, cun só titular. Bueno, pues... Imos indo e imos vendo. Imos vendo. Nada, pois o ciclismo quizá ao revés que outros deportes é un deporte quizá podes establecer un paralelismo co triatlón de distancia olímpica e o larga distancia, non? Quizá, pois, tiene un Raña que está ahora competindo en distancia olímpica, si vuelves a meter en larga distancia, si vuelves a meter en distancia olímpica, esa chispa que tes de novo vala perdendo, pero ganas moito en resistencia, non? Fai anos, os 32 no ciclismo tamén estabas na costa abaixo, senón a punto de colgar a bici. Agora, pois, levanse uns calendarios moito máis programados, coídase máis o corredor, mírase máis no futuro, non? Cada vez máis. Eu lembrome que no 2008 creo que estaba eu competindo na Volta a España cando se anunciou que Armstrong volvía, e volvía con 38 anos, e dicía, con 38 anos, a onde vas? De feito, con 38 anos volveu daquela maneira, porque non fixo prácticamente nada. Sin embargo, agora Valverde, con 38 anos, está arrasando. O sea, cada vez máis, digamos que, non sei polo que, pois será un pouco pola programación, polos entrenamientos e porque vai evolucionando o deporte en sí, o que é o deporte de resistencia. Eu creo que o deporte de resistencia, como o ciclismo, así prolongado en días, pois non sei se habrá outro parecido, pois digamos a excelencia e o tope de forma en canto a resistencia en distancias e nos días, pois ven entre os 30 e os 40 anos. Pois Indurain deixou con 31. O Indurain hoxe en día pois estaría disputando hasta perto dos 40. Pois é un pouco... Que pasa? Pois que non é un deporte de chispa. O fútbol é un deporte de chispa, de nervio, de tal, e iso, pois, que a idade valo perdendo, non? E, sin embargo, a resistencia vala gañando. Borja. Recordade, perdona, pero vamos a intentar centrar o debate en temas da lingua, da lingua, sobre a lingua e o deporte, o de falar con os deportistas falen galego.
pois, se queredes nun receso final, pois, facede preguntas relacionadas co tema deportivo, non? A comida, non? Pois... A ver, eu creo que cada ano que pasa, como deportista, teste que coidar máis. Pois, cando tiñas 20 anos, pois, podía levar unha dieta moito máis flexible. Cando van pasando os anos que xa todo é moito máis complicado, non? Porque está claro que os xóvenes veñen pegando moi forte e ti vas cara abaixo, pois tes que cada detalle é importante. Agora mesmo, pois eso, intentar non eso, bollería industrial, fritos, salsas, todo ese tipo de cousas, e depois comer moi variado. Eu creo que ter un poquinho sentido común. Está claro que unha das miñas comidas favoritas, bueno, as dúas son daqui de Galicia, que unha é o churrasco e outra é o cocido, non? Entón, a verdade é que somos privilexiados non só na lingua, a min gustame de vez en cando pois tamén probar eses manxares. Pero xa che digo, se teño que adestrar pola tarde, pois un cocido non é o mellor. Este é un animal adestrando co vexo todos os días. Se queredes ver, ainda que non sexa da Televisión de Galicia, hai un programa que se chama Informe Robinson, que hai un programa sobre Borja excepcional. A terceira pregunta, perdona. Comida será para todos, para Borja era titular dos compañeros da mesa. É complicado, non? É que estaba escoitando a Ezequiel e non podía estar pensando no dos titulares, porque parece unha falta de respeto, non? Entón, si queres, digo, ao final da charla, a ver, intentarei pensar en algúns, vale? Non van un para todos. Bueno, seguimos. A ver, seguinte pregunta. Eu interésame moita pregunta sobre a relación entre os deportistas ou os clubs e os medios de comunicación co tema do galego. E aquí o señor. Eu quería lle preguntar a Sergio se o seu clube ten unha liña de actuación conforme á lingua. É dicir, se tendes algunha instrucción en que, bueno, pois é preferible falar en español ou na túa lingua. Non sei se... No, o sea, eu sei que o clube, pois, en todos os seus actos e todo o que organiza, pois sí que intenta facelo sempre en galego. Despois, respecto aos xogadores, o idioma que teñen que falar ou que deben de falar, pois eso non poñen ningún tipo de exigencia e cada un, pois, fala no idioma que se sinte máis cómodo. Aquí. Bueno, boas tardes, son Manuel Bermúdez. Antes de nada, grazas aos 4 polo vosso compromiso público coa lingua, que supoño que ás veces será máis fácil e outras veces menos. En segundo lugar, unha reflexión que, bueno, quixera facer así en alto. Eu creo que o deporte pode ser unha moi boa oportunidade, aparte do que é a escola, que está todo moi regrado. No deporte somos máis persoas, entre persoas, incluso con diferentes niveis, non? Que onde parece que nos relaxamos un pouco máis, o esforzo levanos a ir ao esencial, e ás veces o idioma pode entrar moi ben como un elemento de comunión, non? Alrededor dunha actividade deportiva, é dicir, que o deporte pode ser unha moi boa solución, unha boa plataforma para galeguizar persoas ou para galeguizar contornos. E por último, a Ezequiel, creo que, non sei se me equivoco, que a parte da tua carreira profesional tamén tes unha face de empresario, non? Un empresario que desenvolve actividades deportivas, creo, exitosas. Creo que a subida ao Ézar ou algunha máis que, bueno, dime se non é así. E unha línea de roupa deportiva tamén. E tamén traballas así con venda de roupa deportiva de moi boa calidade, por certo. O galego creo que tamén está presente por aí, non? De alguma maneira. Isto, crees que te pode axudar? Crees que é neutral a utilización da lingua nesta face máis económica? Ou, pola contra, podese perxudicar? Como hai unha reflexión por detrás moi potente ou simplemente dices, mira, eu tiro por aquí por diante e xa está, non? Pois a ver, certo é que según que ámbitos, e aí ainda me tirou das orellas fai un anaco Susana. É certo que, de feito, en contra da miña voluntad, que non
aí atrás que está a punto de celebrarse este ano, o ano pasado, cometemos un erro que foi un erro total e absolutamente inxenuo de todo, porque non nos demos conta, senón ou éramolo rectificados se nos dera tempo, non? Pero claro, resulta que hai unha carreira popular, non? Que se chama Camiño das Letras, que sai do Pico Sacro e ven ata aquí. E nós temos unha pasarela de un formulario de inscripción que está, de alguma maneira, pensado porque, claro, ti un pouco no formulario de inscripción para as probas que facemos, de alguma maneira, pois tes que telo preparado e pensado para que se inscriba xente de todos os lados, non? Salvo en esta ocasión concreta, que, bueno, ou en alguna proba moi local, pois nos as probas que facemos, pois no Ézaro, por exemplo, o que queremos é que, pois agora é unha proba internacional, non? Temos que ter o motor de toda a pasarela pensada en galego. E, bueno, en este caso, pois abrimos o formulario de inscripción da proba da carreira popular Camiño das Letras cunha pasarela en castelán, porque tampouco tuvemos tempo de decir, nin pensamos en eso, choveronnos por todos os lados, ata que incluso, bueno, pues tuve que salir ao paso e decir, oye, que isto non é unha cuestión de tal, é simplemente pois que estaba así, e claro, non é unha pasarela de pago, parece algo sinxelo, pero é un produto moi complicado de sacar, que funcione moi fluido, sin ningún tipo de problemas, e claro, poñela en galego non era algo que poñerémola, pero bueno, sale ao caso de que o ano pasado, por este tempo, tuvemos un problema aí, e bueno, pero despois no resto, pois eu creo que na miña empresa vai un pouco de todo, de xente que fala en galego, xente que fala en castelán, pero bueno, aquí eu en concreto para casi todo, para todo, salvo que o guión me exixe o contrario, pois evidentemente eu creo que moitas veces, pois, según que ámbitos, a xente sempre me recorda falando en galego, non? Eu creo que, pois, eso é certo que me axuda con moitas cousas, porque teño esa sorte, non? De que a xente me recorda sempre falando en galego, e eu falo en galego, e, bueno, pois, como o feito de que me convidarades aquí a falar, precisamente por eso, non? Pois é un pouco a miña maneira de pensar. Hai a frase que xa decimos antes, mítica de Ezequiel, que sempre lle preguntabas o que vai a pasar mañá na carreira e tal, sempre tiña a miña contestación, imos indo, imos vendo, non? Si, de feito, pola en Google hoxe en día ainda sale... A ver, alguén máis para preguntar? Sí. Espera que che van a dar o micro. Perdona, aquí, esta señora ou señorita, non sei. Boas tardes, son Inés. Eu quería vos facer unha pregunta a todos os da mesa sobre a lingua e o xénero no ámbito deportivo. Eu quería que nos trasladaseis as vosas observacións se existen diferencias no deporte á hora de falar a lingua galega no deporte masculino, no deporte de homes ou no deporte de mulleres. Gracias. Sergio Pérez. Pois a verdade non sabría que dicirche, sí que penso que non ten nada que ver se eres homo ou muller. Eu creo que máis vai na personalidade de cada un. O sea, non vexo ninguna diferencia, digamos, a parte da que dixo antes Mercé, das que están matriculados en os deportes, que sigue sendo unha minoría de mulleres. Despois, en canto ao idioma, sí que non sabría dicirche, pero creo que máis vai na personalidade de cada un que se eres homo ou muller. Perfecto. Bueno, eu vou facer como no Congreso dos Diputados, que un pregunta o que quere e o outro contesta o que lle dá a gana, porque é difícil coller a pregunta. Eu entendo, porque eu traballei no ámbito do deporte feminino,
E se hai unha cousa que constatamos foi algo que dixo, creo que Ezequiel, non me acordo quen o dixo da mesa. No, dixo o poñente anterior, que traballaba en Malpica, na Costa da Morte, e dicía, eu constatei que nas asociacións deportivas da Costa e de toda a Costa da Morte estaban sostidas por mulleres. En cambio, non había ningún equipo deportivo de mulleres propiamente dito, o cal é paradóxico, non? Pois no ámbito do deporte pasa un pouco igual, é dicir, onde hai cartos, hai máis homes. No fútbol profesional, no ciclismo profesional, no baloncesto profesional, hai máis homes. E no deporte amateur, onde os cartos son escasos e os traballos un pouco máis moitos, pois hai máis mulleres. Eu creo que no deporte profesional é aínda máis complicado atopar galegofalantes. Quizá tamén pola circunstancia de que se internacionaliza e entón as entrevistas xa son para medios estatais e son para medios internacionais e demais, non? Pero tamén quería contestarlle o rapaz que preguntou antes sobre cousas prohibidas. Eu creo que o alto rendemento se construe sobre, a min dixéronme sobre 3 patas. As potencialidades biolóxicas, fisiolóxicas, anatómicas e demais, as capacidades psicolóxicas e a capacidade de sufrir e de disfrutar co sufrimento. Pois eu creo que hai unha cuarta pata neste banco, que é a autoestima. E a autoestima dos rapaces cataláns fai que cando a selección catalana vai por aí, falen en catalán e se sintan representantes dun colectivo. Representan unha idea, un país, unha cultura. E os rapaces galegos costa moito traballo aínda que se sintan representantes dun colectivo empoderados e fachendosos de levar a bandeira e de levar o idioma polo mundo, non? Eu recordo unha iniciativa que eran os Xogos Lusófonos, eu intentei que o CSD, o Consello Superior de Deportes, nos permitira a selección galega participar nos Xogos Lusófonos, nos que participaban Portugal, Brasil, Angola, Mozambique, pero tamén Goa, Timor-Leste ou Macao, onde a moneda oficial son as patacas. É moi bo. E a resposta do Consello Superior de Deportes foi que en todo caso tería que participar a selección española. É dicir, que para participar nos Xogos Lusófonos non iban os rapaces galegos, sino que poderían ir os murcianos, os valencianos, os andaluces e os canarios, o cal é un absoluto contrasentido. Pero políticamente é moi relevante. Por qué? Porque o deporte construe ideas de representación colectiva e na medida en que os rapaces galegos e os deportistas galegos se expresen en galego, empoderan e aumentan a autoestima dos galegos, así de simple. Por eso, non contestei o que ti me preguntabas, contestei unha pequena parte, pero quería deixar esa mensaxe da importancia que ten o deporte como representación dunha idea colectiva, non? E se non mirades cartos que países moi pequeniños destinan a programas para sacar unha única medalla olímpica, que significa todo para ese país, porque significa autoestima do país. Acabei. Que eu cando me embalo. Borja, tú, cal é a tua opinión sobre a pregunta que foi a señora? A ver, eu creo que un pouco como di Sergio, non? Pois o que repiten tamén antes, eso vai depender eu creo que non hai diferencia para min entre nenos e nenas, vai depender da súa situación familiar, escolar, un pouquiño como se sinta máis cómodo falando. Eu creo que incluso sendo adultos, cando utilizamos o idioma, non o facemos porque queiramos, como decía antes, fomentar máis, porque ao final somos persoas, facémoslo inconscientemente, a veces cometemos erros, o que si é importante, como no fútbol, por exemplo, ou noutros deportes de masas, pois aí sí que xa estamos falando de outra cousa. Pois está claro que se sales un minuto a falar, pois, ainda que non te sintas tan cómodo, se te sintes galego, pois hai que falar o idioma, eu creo. Despois, cando estamos, eu recordo fai xa 20 anos, a primeira vez que fun ca selección española, era eu máis 5 cataláns. Estábamos, eu tiña 16 anos, estábamos nunha mesa comendo, eles estaban falando catalán. E o fan porque están acostumados a facelo. É unha conversación privada, non? Entón, nese aspecto, eu creo que se fóramos 5 galegos e un catalán, eu falaría un pouco de castelán. A ver, estamos falando do galego, eu respeto moitísimo, pero é unha cousa máis unha mesa privada, non? O que estamos a falar, eu creo que hai que darlle liberdade á xente. Eu creo que pódese seguir fomentando, non, o idioma en moitísimos ámbitos.
Eu, a anécdota esa non de estar no meu primeiro campeonato de España e ao final son risas, porque ao final, pois, sí que entendes, non? Estaba aí cos cataláns e xa che digo, non o facían porque quixeran fomentar o seu idioma, porque é unha costume que teñen e, bueno, hai que respetala. Está claro que en algúns momentos, pois, se fora alemán xa me cabrearía máis, porque non entendería nada, non? Pero bueno, foi, bueno, e agora xa che digo, eu creo que sí que me gusta eso, falar galego cando e se hai alguén pois que tamén non o entende, pois eu creo que temos que ser tamén versátiles, non? E falar outro idioma por eles tamén, pero bueno, esa é a miña opinión. Pois eu creo que o meu muller, neno ou nena, eu creo que se nunha familia te crías nunha familia que fala galego e que te crías co galego, que utilizas o galego para todo, eu creo que non hai diferenciación de sexo a hora de utilizalo nos ámbitos da vida. Eu creo que si é moi importante, a partir de aí, non, cando deixas de ser neno e sales ao mundo, é moi importante unha cousa que ela dixo, que a autoestima é moi importante, non? Pois o que falaba ao principio, non? Chegas ao instituto e estás nunha clase que todos falan castelán e ti falas galego, pois moitas veces seguramente se darán moitos casos que pois, sobre todo, agora non, pero na miña época pois era máis non, motivo de vergoña, non? O feito de que tal, aí vai un pouco o orgulloso que ti estés do idioma que te ensinaron e, bueno, aí ao mellor, pois, eu creo que eu coñecín mulleres que falaban galego e utilizaron galego para todo sempre, sin ningún tipo de miramentos, e outras mulleres que, bueno, pois que eran tan da aldea como a min e chegaban a Santiago e falaban o castelán, non? E dicía, bueno, pois é un pouco, vai ca personalidade de cada un, vai ca educación e ca personalidade de cada un. Pois eu, en relación a miña profesión e o tema de homens e mulleres no tema xornalístico, a hora de, por exemplo, de que as mulleres falen en galego, os homens falen en galego, non hai ningún tipo de diferencia. Hai deportistas galegos que falan en galego, obviamente hai deportistas mulleres que falan en galego pois sin ningún tipo de problema. Por exemplo, eu vi en algún vídeo xente, por exemplo, da vela, que se ve que é un deporte así un tanto elitista e coisa por estilo, a xente, as deportistas que temos nos ahora competindo ao máis alto nivel falan todas en galego sin ningún tipo de problemas. No mundo do baloncesto, pois, rapazas que son galegas pois falan en galego sin ningún problema, igual cos homes. Quen preguntaba por aí? Hola, boas tardes. Eu quería facer unha pregunta máis relacionada co deporte de base. Eu son adestrador e árbitro de baloncesto, é un equipo de base aquí de Santiago de Compostela, e a veces sí que noto certo abandono a promoción do uso do galego no deporte de base, que creo que é un instrumento moi bo para fomentar o uso de galego. Entre nun equipo de nenas de 10 anos, as 12 falan en castelán, aínda que o 80% das nais me falan en galego. Eso, como primeira reflexión, é complicada. E como árbitro de unhas 100 persoas que formamos parte do Comité Arbitral de Santiago, son o único árbitro que fala en galego. De feito, como anécdota, fai un mes, un rapaz nun partido de Liga Galega de 15 anos, ao rematar o partido me veu a Taramán e me dixo parabéns por arbitrar en galego. E claro, me puxen a pensar e dixen, claro, que este chaval con 15 anos igual nunca tivera un árbitro que lle falara en galego. Igual nunca tivo un entrenador que lle falara en galego. E precisamente sobre esa idea eu me parei a pensar de que hai unha sensación de abandono na potenciación do uso do galego nos deportes de base, porque non todo o mundo vai a ser un Sergio ou un Ezequiel e se vai a profesionalizar. Pero moita xente está na base e se pode facer moito traballo a prol da lingua para esa xente que ve o deporte como unha cuestión de ocio, de saúde, e que a través do cal podemos introducir o uso do galego. E o certo é que hoxendía dá a sensación de que o galego moitas veces é unha anomalía. E eu no baloncesto, que é o deporte que practico, vivo o galego como unha anomalía dentro do sistema de baloncesto que hai en Galicia. Sergio, tú que aparte de estar evidentemente no primeiro equipo que estás formándote como
como adestrador, convives moito cos rapaces ali na Madroa. Cal é o idioma que predomina, por así decirlo, na Madroa? Por desgracia, estou de acordo co rapaz. Penso que en canto a base, claro, que despois depende do adestrador, evidentemente, pero eu estou na Madroa, sou ir un día a semana polas tardes para estar cos rapaces. Pero non teño palabras, porque non... Creo que todo o tempo que levo ali escoitei a 2 rapaces falar galego. Para min é moi triste, o sea, ver a nenos de entre 11, 12, 13, 14, 15 anos e que o 90-95% pues, non fale galego. É duro, é duro de decir, pero creo que esta é a razón e creo que en ese aspecto creo que deberíamos preguntarnos que estamos facendo, porque algo mal estamos facendo para que como ti ben dís, o galego sexa unha anomalía dentro de, por exemplo, onde estou eu, pois escoitar falar algo en galego é raro, é complicado, é difícil. Entón creo que sí que ten razón e entre todos creo que deberíamos intentar buscar unha solución canto antes, porque ao final esos nenos que teñen 12, 13, 14, 15 anos son o futuro e son os que dentro de uns anos pois nos deberían defender a nós. Entón creo que por algún método ou de alguma forma sí que entre todos deberíamos intentar buscar unha solución. Eu falo respecto ao fútbol, que é onde máis convive, onde máis o vive, onde máis me doi escoitar a maioría dos nenos falar en castelán. O fío que di Sergio, hai unha cousa curiosa no Celta nas categorías inferiores, no B sobre todo, que houve hai unha época, eu creo que moi influenciado, por eso que decía o rapaz, de empezar desde pequenos co tema do galego, o nome de xogadores. Se vos fixades nas alineacións do Celta B, chavales que saliron da Madroa, había un montón de Kevin, como se chama, das series aquelas de Jonathans, é certo ou non? Sí, é certo. Creo que mas o Xavi non me xa... Home, non todo o mundo se vai chamar Sergio como a ti, como a mí, pero bueno. Eso xa estar a outro nivel. No, falando do tema este, do que pode da influencia no momento, o tema da tele, o tema do medio de comunicación, o tema das modas. É dicir, que se poñemos o galego de moda será moito máis fácil que a xente fale galego. Correcto. É un pouco a miña reflexión. Sí, bueno, Brais tamén é certo, vale. Temos aquí unha certerra. Bueno, que máis pregunta? A ver. Hola. En relación co que acaba de decir o compañero que falou antes da promoción do deporte de base, das carencias que hai na promoción do deporte de base, gustaríame preguntarlle a Mercé en relación digamos, desde o seu posto de directiva da federación, ou ex-directiva, creo entender, se cree que as federacións tiñan que ter aí un papel, na medida en que moitas veces as competicións que se organizan están organizadas, vaya a redundancia, das propias federacións, se poderían facer algo máis, ou en caso de que a resposta primeira sexa así, cara a onde se deberían dirixir as medidas que se puderan tomar, ou en relación a promover o galego nos clubes locais, que moitas veces están ou non teñen información, ou non teñen coñecemento, ou non se pararon a pensar nesa cuestión, ou se podería utilizar a política de axudas, que non sei se hai das federacións aos clubes, como unha forma de estimular tamén, entre outros moitos elementos a valorar, a política comunicativa deses clubes. Bueno, a min ensinoume o presidente da Unión de Federacións Deportivas Catalanas, porque tamén montamos unha Unión de Federacións Deportivas Galegas e como era a primeira vez que a montábamos, pois buscamos referentes e chamamos os madrileños, os cataláns, os vascos, os que xa as tiñan. E a catalana era a que máis anos tiña. E este señor ensinoume unha cousa moi útil. Díxome, mira, cando unha administración quere hacer algo, lo hace. Entón, cando a administración quere promover o galego, faino, pero estamos nun punto non que raras entidades, poucas e salientables, queren promover o galego. Eu veño dunha facultade de Ciencias da Educación Física do INEF de Galicia. No INEF de Galicia eran nomeados os
profesores que impartían docencia en galego. Polo tanto, todos os profesionais do deporte que saíron do INEF Galicia teñen escasos coñecementos para poder nomear con precisión calquera fenómeno arredor da motricidade humana. Xa non digo do deporte. Igualmente, estes profesionais son os encargados normalmente de impartir os cursos de adestradores. Hai que ser licenciado en Educación Física ou licenciado en Medicina. Bueno, entón, se as universidades non fan a súa tarefa, a xente que sae ten moita inseguridade agora cando ten que preparar un temario, impartir unha docencia e empregar vocabulario correcto. Eu andiven buscando recursos en galego e atopeime con este Pérez Freud que ten algunhas cousas editadas como Profesionaliza a túa lingua, deportes, A Coruña, Universidade da Coruña, 2006. Hai outro que Profesionaliza a túa lingua, Fisioterapia, Universidade da Coruña, 2008. Hai outro que é un repositorio de recursos da Universidade de Santiago, pero a Universidade de Santiago non ten Facultade de Ciencias do Deporte. Entón, si teñen un recurso onde ti podes ir a resolver ou tiñan, porque agora eu creo que non está accesible, as túas dúbidas, como se di squat ou sentadilla en galego? Pois mira que non lle din voltas, porque eu dou clases de educación física e dounas en galego. Por lo tanto, necesito ter precisión na linguaxe e necesito ter recursos. Cando eu entro en Google e busco material en galego, acabo dando as clases en portugués. Cando busco PowerPoints, presentacións, como escriba en galego, o que me sae é material das universidades portuguesas. Entón, temos unha eiva moi importante na formación dos formadores. E iso repercute en que os cursos de arbitraxe se imparten en español, os cursos de titulación de adestradores se imparten en español. Hai moitos anos, na época de Fraga, a Xunta tiña unha editorial de libros, creo que era Edicións Lea, a que traballaba ca Dirección Xeral para o Deporte, e editaban libros de deportes en galego, pero agora xa non se edita nada. Entón, hai unha eiva que hai que encher, porque non se lles pode pedir aos profesionais do deporte que inventen a lingua. A súa misión non é inventar a lingua. Necesitan ter referentes e non os teñen. E cando unha administración quere facer algo faino, e eu preguntaba a un profe de galego compañeiro, oye, ti que farías para promover o galego no deporte? E dime, es la economía, idiota. O de Bill Clinton, non? Claro, se ti queres promover o uso do galego, barema nas subvencións que a xente emprego galego, igual que se barema a introdución de mulleres nas directivas ou que teñas equipos de base con mulleres, pois pon nos baremos se a túa comunicación promove o uso do galego, se tes outro tipo de iniciativas que fomenten o uso da lingua nun sector social moi relevante, moi representativo, económicamente moi forte e donde o galego está, entre comillas, desaparecido, salvo alguna cosa. Vuelvo a repetir, salvo alguna cosa. 5 segundinhos precisamente para tomar ese tema de la administración, que efectivamente sí que se pode poñer de feito, se puxeron de feito na subvención. Sí, houve. Se non estaban en galego. Houve un tempo en que, sí, para dar fe que sí se pode facer e que de feito se fixo, non? Dende as subvencións, por exemplo, non se daban subvencións cando simplemente o feito de non respetar a toponimia. A parte de exixirlle que estivese en galego, pero non se concedían subvencións, pois se poñan Sanjenjo, por exemplo. Digamos, non, mira, isto non pode ser. Ou incluso tamén nos convenios coas federacións, sí que se lle pode, e non hai problema ningún, en determinar que a página web, que as súas publicacións, que as súas comunicacións teñen que ser sí ou sí en lingua galega. Pero seu vontade, efectivamente. Eso foi durante o bipartito. Apunto eu. Eu cambio de tema. Nunca interveño nestas roldas, que eu creo que non debo, pero hai unha cousa que veu, que foi, que volve. Primeiro porque fala Borja da súa faceta como preparador de rapaces, e eu coñezo ese gimnasio, e hai un gimnasio moi grande, en ese sentido importante. Cando tens moitos rapaces ao teu cargo, non? E logo desde o público falaba unha persoa como adestrador e árbitro, unha persoa que incide tamén.
Digo porque conecto todo isto. E da intervención deste adestrador de árbitro falando desde a perspectiva, quer dizer, do profesional que usa e que é unha anomalía, rebota o tema a Sergio e Sergio fíxase no que falan os rapaces, non no que fala el como posible adestrador. E eu estaba oindo todo isto e quería facer unha reflexión sobre iso da lingua dos rapaces. Iso pode ser un pouco traicioneiro, creo eu. A lingua que falen castelán quere dicir que queren falar castelán, que non queren falar galego, que non entenden o galego. Quer dicir, cando vos de referencia na tele, sabédelo, nos grandes premios, nos grandes éxitos, tedelo clarísimo, pero non sei, isto casi estou reivindicando, se sodes conscientes de que tamén vos podedes marcar aí pautas e non nos marcan os rapaces. E porque podes ter diante vos a rapaces castelán falantes, fillos de galego falantes, que vendovos a vos falar, ou porque sí, que decía Ezequiel, non? Por inercia. As inercias poden ser matadoras, pero hai inercias fantásticas, como ver que un gran campeón fala galego con naturalidade. E pois é que ese rapaz que fala castelán tamén sen cuestionarse o porqué, teña unha actitude cambiante, polo menos actitude, non sei se falar, pero si unha actitude cambiante, e xa vos digo, pode ser tranquilamente fillo de galego falante porque o acredito eu, na miña persoa. E máis, xa como anécdota, eu comín unha vez no mesmo restaurante que Borja, cando acababa de ascender o cuarto, non? Quinto. Quer dicir, eu creo que foi a nivel de éxito deportivo ser o quinto do mundo o máximo. Eu sabíao, porque escoito moito deporte na radio, e estábamos cerca e dixenlle ao meu fillo, sabes quen está aí? Pero ti sabes quen é esa persoa? O que acaba de alcanzar. E estabas con normalidade na túa vida persoal, estabas falando galego. Esas cousas son importantísimas para os rapaces. Estar no clube no que te estás, no ximnasio no que te estás, dando esas clases en galego, pensa que os rapaces o mellor falan castelán, non imos cuestionar que non entendan, non? Ten moita relevancia, non? O estar na madroa, pensando no que ti pos e non tanto na lingua que falan os rapaces. Porque xa vos digo que por que falar castelán un rapaz ten que ser necesariamente unha obriga para vos cambiar. Non sei. Foi asociando todo isto porque quen falaba como árbitro e adestrador falaba da posición do adulto que ten que decidir que lingua fala, e sen embargo levaba a que os rapaces non falan ningún. É que iso necesariamente non te obriga, creo eu. Sí, non é que te obrigue, pero chama a atención, porque ao final, se na que se rebota algún podría falar, non? Entón, creo que si é certo que o mellor un porcentaxe deles acaba falando galego e outro non, evidentemente cámbiase durante a vida, eso está claro, pero que te chama máis a atención porque eu, cando eu era cativo, evidentemente eu falaba galego e a maioría dos meus compañeros falaban galego. Eu, na Madroa ahora mesmo, intento sempre dirixirme aos rapaces en galego, eu sei que me van a entender porque me entenden, entón intento dirixirme sempre en galego. Despois, evidentemente, son eles que van a dicir o que van a falar. Eso non se pode obrigar a nadie a falar nada, pero simplemente facía esa reflexión porque me chama a atención que haxa tantos nenos que evidentemente pode cambiar, oxalá cambien todos, que falen xa castelán de tan cativos e non haxa un porcentaxe máis alto que empece xa falando galego. O fío que di Sergio, creo que facía antes referencia, eu creo que un dos grandes problemas para os nenos, ademais non falen habitualmente galego, eu creo que son tamén os medios de comunicación. É dicir, houve unha xeneración aquí, cando foi o tema na tele, xa non relacionado con deportes, que foi o tema do Xabarín Club, dos dibuixos animados del famoso, tú que eres máis novo, Sergio, Son Goku e todas esas, que os rapaces estaban moi habituados a ver os dibuixos animados en galego e falaban en galego. Hoxe, a nivel de medios públicos en Galiza, non existen os dibuixos animados. Diredes, sí, hai dibuixos animados na Guedúas, pero quen ve a Guedúas? Se veis na fin de semana, pois algo, os partidos de fútbol
da segunda B, un partido de básquet cando dábamos Obradoiro, o Real Madrid ou así. Entonces, eu creo que un dos grandes problemas, aparte do que estemos aquí divagando, buscando solucións, eu parte, desde a miña experiencia dos medios de comunicación, creo que os medios de comunicación son fundamentais para que nun país se fale galego. Decía Sergio, con toda razón, de que ás veces na tele, que el sempre fala en galego, e cando contesta por educación, porque o debe facer, ademais, eu creo, cando alguén lle pregunta en castelán, fai en castelán, se lle meta un corte en castelán. É dicir, eu creo que hai un problema gordo no tema de o que falábamos das subvencións. Aquí a política de subvencións, non vamos a falar dela, da Xunta, pois hai pasta, pois para quen hai pasta a hora de subvencionar. Entonces, hai subvencións esas en galego, pero nada se publica en galego. É dicir, publicase, creo que o Día da Patria, cando salen os xornais en galego. E os propios deportistas de élite que temos en Galicia, decir, como poden ser os xogadores de fútbol do Celta, os xogadores de fútbol deportivo, decir, Borja, no caso de Ezequiel, cando era ciclista en activo, etcétera, etcétera, xogadores de baloncesto, que temos poucos, pero algún hai, pois nos medios de comunicación, se non son nos medios públicos, é dicir, na radio ou na tele galega, sempre se lle traduce as súas declaracións. Para mí ese é un problema fundamental. Para mí ese é un problema grave. E aparte, hai outro problema que a concienciación dos xornalistas a hora de defender o idioma, non? Eu recordo cando empezamos na tele, que, bueno, a premisa era sempre intentar entrevistar o xogador ou xogadora que falaba galego. Non discriminábamos a nadie, non? É dicir, non vai a pensar que porque queramos, vamos a por este, non. É dicir, e a veces, o que dice Sergio, que a veces a roda de prensa, que ves que un xogador que ten un acento, pero galego, que peta na orella, é dicir, nós, por lo menos no meu caso, e de compañeiros meus, non moitos, sempre lle incidíamos, mira, en galego, mira, que estamos pa tele, e tal. Entonces, o propio deportista, o propio xogador, o tal, se foi concienciando de que cada vez que falaba para a tele ou para a radio galega, o tinha que facer en galego. Eso ahora xa é un hábito. Foi un hábito durante un tempo, pero eu creo que ahora estamos nunha regresión importante. Eu creo que aí é un dos grandes problemas no tema de falar ou non falar galego. Ali, alguén pregunta. Sí, simplemente quería comentar algunha cousiña sobre o que estabas comentando agora, Del Pont, que me parece moi interesante, non? É o que comentou antes Sergio, de xa hai pouca cousa que pasa en galego no deporte e por enriba invisibilízase nos medios. Sergio comentou antes, incidindo niso, que moitas veces que se escollen os cortes que fai en castelán. O Celta comunica sempre a través da páxina web nas dúas linguas, nas redes sociais por defecto fai en galego, e fixeime moitas veces no telexornal da TVG que se escolle sempre a versión da páxina web do Celta en castelán. E teño na mente agora dúas noticias que me quedei con elas, unha referente á Cidade Deportiva, que ensinaron a noticia que publicou a páxina web do Celta na versión castelán. Eu, a carta de despedida de Joel, cando marchou para o Valencia, fixo a carta en galego, publicou en galego, e na páxina web publicaron tamén a traducción castelán, pois a TVG ensinou a carta de Joel de despedida da afición en castelán. Pareceume curiosísimo, non? De iso, da política lingüística contraria. E, por outro lado, quería comentar, iso non sei como vedes, a parte de contido político que hai detrás de elección lingüística, nalgo que podemos ver que ás veces que se lle pon problema a xogadores galegos por expresarse en galego nas rodas de prensa, que rapidamente se lle di que cambien, e, por exemplo, ese problema non o ten Luisiño
cando fai todas as rodas de prensa en portugués, e, bueno, total, como entendemos, non lle pedimos que cambie, pero os que son galegos pídeselle que cambie, non? Pareceme moi curioso. Hombre, eu ahora asisto a poucas roldas de prensa porque me acabo de medio de prexubilar e por un tema de tipo persoal laboral que non ven ao caso comentar aquí, non? E non sei se ahora nas roldas de prensa, se cando un xogador fala en galego, se del club lle din que cambie a falar en outro idioma, en castelán. E agora, se te digo, asisto a moi poucas roldas de prensa e non sei, na época que eu cubría roldas de prensa, que cubrí unhas cuantas, nunca vin que sucedera eso, non? É dicir, nos empezamos a preguntar eu preguntaba en galego, nunca nadie, tampouco se lle ocurriu. Decirme que cambiara a preguntar en castelán. Lo que falabas antes de tema do Luxiño, o tema dos portugueses, é algo moi curioso, que na tele, polo menos me refiro a unha serie de xornalistas que estábamos en deportes, os portugueses e os brasileiros sempre te decíamos que falaran en portugués. Pois non. En castelán. Falan en castelán. É dicir, lle preguntabas, eu acórdome da época, por exemplo, de Bebeto, que estaba falando contigo. A mellor falaba medio galego, falaba medio portugués, e en canto tiño o micro de diante, falaba castelán. Ese é moi curioso no tema dos deportistas portugueses e brasileiros. E en cuanto da página web que se rescata en castelán, eu aí teño as miñas dúbidas. Tú biches mucho vou a negar, pero eu aí non sei. Alguna pregunta máis por aí? Sí, bueno, eu quero facer unha pequena reflexión ao hilo, o fío do que el dicía antes, tamén do que un pouco dicía Marta. Tamén, eu son adestrador de fútbol sala. Eu teño a sorte, bueno, son adestrador de fútbol sala, pero xa de maiores, non na élite, pero xa así maiores, Eu realmente teño a sorte de que realmente no meu equipo todos falan galego. Pero cando nos enfrentamos a outro equipo, moitas veces, eles falan galego con nós ou falan español entre eles tal, pero logo sempre, se te fixabas nas súas redes sociais, nas propias redes sociais dos seus equipos, sempre era español. E con nós sempre falaban galego. E os árbitros pasa un pouco igual, porque os árbitros conmigo, por exemplo, sempre falaban en galego, pero logo para explicar algo falaban en castelán. E creo que iso, sabes, un problema bastante grande, creo que por iso aí eu na élite, pero creo que na base eso é tamén o rollo. E máis fixándome na élite hai equipos que aínda agora as súas comunicacións por redes sociais son completamente castelán, prácticamente sempre. Temos un exemplo aquí, nesta cidade, sabes? Que son sempre en castelán. Sabes? Creo que ti quedes moi crítico co Obradoiro, pero te razón. É que é certo, sabes? O sea, é que eso, que nas redes sociais sempre sexa en castelán, xa falo da obra como realmente de moitos equipos como equipos que a nos se nos enfrentan. Bueno, eu creo que ahora no tema das redes sociais e no tema dos equipos galegos, creo que ahora, empezase a empregar bastante o tema do galego. O que pasa é que a veces hai un problema. E hai un problema que as condicións laborais na que están os xornalistas que traballan nos clubs e levan o tema de redes sociais. Eso non debe a ser un problema para que fixeran en galego e non en castelán.
Entonces depende do tipo do directivo ou do director xeral que este por encima e tal. Pero eu coñezo casos de xente, de xornalistas que están traballando en departamento de comunicación de clubs que cobran unha auténtica miseria. É dicir, lle dedican non 7, nin 8, nin 9. Dedicanlle 10, 11, 12 horas diarias máis fin de semana, non? Pero eu creo que, por exemplo, eu sigo nas redes sociais o tema baloncesto, pois o Obradoiro sí, ten razón, que o fai casi sempre en castelán. O Breogán agora está bastante activo o tema das redes tamén en galego, o caso do Celta, o caso do Deportivo tamén usa o tema do galego. Entonces, eso eu creo que é unha conquista importante, sobre todo o tema das redes sociais, que os deportistas, sobre todo os clubs e tal, utilicen o galego. Debe ser un paso moi importante. Alguén quere preguntar algo máis? Sí, quería preguntarle a Sergio. Sí, perdón. Quería preguntarle a Sergio si máis alá de diferencias que sempre existiron rural-urbán ou sociolóxico ou de xeracionais, como dicía antes, de que na súa época falaban os nenos galego e agora non, se hai unha diferencia tamén xeográfica entre Arousa e Vigo, por exemplo. Dame a impresión de que non só no centro de Vigo, sino que en toda a periferia falase moito menos galego. Si nota el eso tamén. Eu creo que xa hai diferencia de Catoira a Vilagarcía. Ya estamos con o calido. De Vilagarcía a Vigo máis. Pero, por exemplo, no Porriño tamén falase pouco galego, dá a impresión, non sei. Bueno, de Porriño tuve a Jonathan Vila que, por exemplo, era galego falante, o sea, do que eu coñezo. Pero en conxunto, por número... Non coñezo moito, pero en Vigo sí, pero xa chega a diferencia. Catoira, Vilagarcía, Vigo hai máis diferencias. Despois, nos arredores de Vigo, pois a verdade é que, xa che digo, non o sei, pero sí que tamén coñezo xente que é galego falante, pero... Yo sabía decir un porcentaxe... Tes un directivo que é de Porriño que fala sempre en castelán. Quen é de Porriño? Vale, non te vou a comprometer. Alguna pregunta? Alguén quere preguntar máis? Bueno, pois van ser as 7, imos a facer un pequeno receso para a seguinte charla. Pois agradecervos a vosa presenza e, sobre todo, darvos as grazas por participar e por colaborar con nós nesta charla, que non deixe de ser unha charla. Grazas. Pode responder o rapaz o titular. Loitemos polo galego. Non, sería un bo titular a pesar de... Barros, sí, Barros. E no deporte, pois, bueno, o seu titular sería que bueno, que sempre que poidamos sigamos a apoialo e dá pena o que dixeron antes, non de que haxa tan poucos nenos que falen galego, decía un 95% que falas en castelán, Sergio, pareceme increíble realmente. Entón, bueno, temos que loitar polo noso e aí che queda o titular. É que me está facendo soños agora.